Bueno, boas tardes a todas e a todos. Vamos a empezar o pleno ordinario do mes de decembro e vamos a empezar guardando un minuto de silencio pola última víctima por violencia de xénero. Como sabrán, temos un acordo de fai tempo xa onde guardaríamos un minuto de silencio polas víctimas de violencia de xénero en Galicia. Así que vamos a guardar ese minuto de silencio en honor de Rexán Soares. Vamos a empezar, polo tanto, co primeiro punto de orden do día, que é dar conta ao pleno da corporación dos decretos ditados pola alcaldía dende a última sesión plenaria ordinaria. Van desde o 3.803 ao 4.193, en total 391 decretos. Pasamos agora ao punto segundo, que é a aprobación, se procede das actas anteriores da sesión ordinaria, neste caso da sesión ordinaria do mes de novembro, celebrado 28 de 11 de 2024. Procedemos a votar, non sei se hai alguna cousa, se non votamos. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto terceiro, que é a ratificación do decreto da alcaldía 3.994/2024 de aprobación da quinta modificación do Plan Estratégico de Subvencións 2023-2025 do Concello de Ames. Explica a concelleira Susana, señores. Boa tarde, Ana. Boa tarde, noite a todos e a todas. O día 6 de novembro, o Pleno do Concello de Ames aprobou unha transferencia de crédito para continuar no ano 2024 coa liña de axudas denominada Bonos Consuma. Unha transferencia de 60.000 euros que non se contemplaba nesta anualidade. Esta campaña desenvolvese no mes de decembro. Os bonos Consuma puxéronse en marcha por primeira vez no ano 2021 e o seu obxectivo é promover e incentivar o consumo nos comercios e establecementos locais de Ames, ademais de axudar a veciñanza a forrar nas compras durante as festas do Nadal. O alcalde, mediante o decreto 3.994/2024 do 10 de decembro, aprobou a quinta modificación do Plan Estratégico de Subvencións, pero este debe ser ratificada polo Pleno. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto quinto, que ao punto cuarto. Hai que ratificar. Vale. Votamos entonces. Non sei se hai alguna consideración neste asunto, disculpen, alguna quenda de intervención. Procedemos a votar entonces. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Punto cuarto, que é participación no Plan Post Plus adicional 1/2025 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2025. Ten a palabra a concelleira de Benestar Social, Uxía. Boa tarde a todos e a todas. Pois o que se trai a pleno para a votación é o post adicional post-social do 2025, no que as propostas e ante a rápida resolución que temos que hai que presentar a documentación,
Traemos, pois, por un lado, o reforzo do persoal técnico, a partida do reforzo do persoal técnico para o Departamento de Benestar Social, 4 traballadores que serían durante unha contratación de durante 6 meses, a ampliación das nosas plazas no consorcio por xantar na casa, a maiores de todo a parte da contratación do persoal e do aumento das plazas, pois aumentar tamén as partidas de emerxenzas de unidades de convivencia, de emerxencia social e exclusión social. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda de intervencións. Luisa. Ahora sí. Bueno, boa tarde, noite a todos e todas. Pois toca unha vez máis agradecer a sensibilidade da Deputación de Coruña cos servicios sociais dos concellos e que siga mantendo este post adicional que, lembremos, naceu na pandemia e que foron quen de seguir mantendo durante estes anos. É unha achega grazas á cual pois se lle aporta un balón de oxígeno a un departamento que xa se demostrou que é esencial, aínda que a maioría das veces pois sexa un departamento invisibilizado e, ademais, como é no caso do noso Concello, pois un departamento infradotado de persoal e no que vemos como, por desgracia, pois é un servicio con alta demanda, co cual pois as citas e a lista de agarda pois alonga no tempo moito máis do desexable, e no que, por desgracia, pois atenden xa a situacións límites porque se ven imposibilitados de facer o seu traballo como lles gustaría e como realmente debería ser, que é facer traballo social, traballo de prevención, polo que esta axuda sempre será ben recibida, sobre todo se se sigue destinando pois a incremento de persoal e a servicios esenciais. Moi ben, moitas gracias. Escarlate. Ola, moi boa tarde e noite a todos e a todas. Pois seguindo na liña do que comentaba a compañeira Luisa, grazas á existencia deste plan creado debido á pandemia, pois creemos que pode verse mellorada a calidade de vida de moitos veciños e veciñas, tendo en conta que os servicios sociais comunitarios básicos son a porta de entrada da poboación ao sistema social, e ante a situación socioeconómica que estamos a vivir, ese número de solicitudes de atención ás persoas ou ás unidades familiares con necesidades incrementouse considerablemente, tal e como apuntan os informes técnicos, e estamos ante un departamento que xa de por sí está conxestionado e que en moitos casos é incapaz de ofrecer unha atención inmediata. Entón entendemos que esta achega é beneficiosa e, polo tanto, contará con noso apoio. Grazas. Moitas gracias, Pablo. Bueno, boa noite a todos. Pois como xa se dixo, que vemos a pleno é a aprobación do post adicional do post social para o ano 2025. É como xa dixeron as anteriores concelleiras que me precederon na palabra, é un post que se puxo en marcha a raíz da pandemia. Agardamos que teña unha continuidade nos seguintes anos. E entrando no que se vai a destinar esta chega, estes 158.000 euros, son para cousas moi importantes dentro do Departamento de Servicios Sociais, un departamento que si ten que funcionar todos de xeito áxil, este quizáis un pouco máis, porque o que están a atender son necesidades prioritarias da veciñaza e, por tanto, este aumento de persoal que é o que se vai a destinar principalmente con esta achega e un reforzo do servicio de axuda no fogar, pois é ben recibido esta achega, por iso adiantar o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias, Uxía. Pola miña parte, agradecer aos compañeiros o seu apoio. Procedemos entonces, se non hai segunda quenda, a votación. Votos a favor do punto. Unanimidade, moitas gracias.
Pasamos agora ao punto 5º, que é a aprobación inicial do regulamento de funcionamento do espazo de traballo colaborativo Coworking a proa do Concello de Ames. Ten a palabra a Conselleira de Promoción Económica. Boas tardes a todos e a todas. Hoxe traemos a pleno a aprobación do regulamento de funcionamento do espazo de traballo colaborativo Coworking a proa, que ten por obxecto establecer os criterios de admisión das persoas solicitantes dos servicios que se ofrecen nel. O borrador do regulamento someteuse ao trámite de información previa por prazo de 20 días hábiles mediante anuncio na páxina web municipal e o prazo rematou o 4 de decembro sen que durante o referido prazo fora presentada ningunha suxestión. Figura informe proposta favorable da Secretaría Municipal e propónse ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, a aprobación inicial ao regulamento de funcionamento do espazo de traballo Coworking a proa do Concello de Ames, cuxo texto figura no anexo. Segundo, someter a dita aprobación a información pública no prazo de 30 días hábiles a efecto de examen e reclamacións mediante publicación no tabuleiro de editos do Concello, BOP e portal de transparencia. Terceiro, de non presentarse reclamacións, a aprobación inicial quedará elevada a definitiva. Cuarto, o acordo de aprobación definitiva, tácito ou expreso, xunto co texto íntegro, publicarase no tabuleiro de editos do Concello, portal de transparencia e bo a efectos da súa entrada en vigor. E quinto, facultar ao alcalde do Concello de Ames para cantas actuacións de trámite sexan precisas para a menor execución do acordado. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda de intervencións. Luisa. Bueno, como ben explicou a concelleira, pois traemos a pleno a aprobación inicial do regulamento de funcionamento do Coworking a proa, algo que despois de 3 anos funcionando, a verdade é que xa tocaba, non? Polo tanto, un regulamento que, aínda que chega tarde, pois é ben recibido por ser necesario. Despois de darlle unha lectura, o único que non me queda así moi claro é o réxime transitorio das empresas que xa están, porque por un lado se di que deberán aterse ás normas deste regulamento, pero tamén di que se atenderán o disposto no decreto de adxudicación no que respecta a prazos e obrigas, estando entre estas últimas o pago das tasas correspondientes cando se aproben. Non sei se non lo podía aclarar un pouquiño. Moitas gracias por parte do Carlos. Nada, simplemente salientar que o espazo da PRO é un lugar que está a garantir a implantación de políticas activas de emprego orientadas ao emprendemento e favorecendo finalmente o mercado laboral de Ames. Vemos como xor de talento, como cando se aposta por iniciativas como a PRO, vímolo nos Mestre Mateo e vémolo cada día nas persoas que ali traballan. Así que, sen máis, adiantar o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Oliva. Boa tarde, noite a todos e a todas. Nos alegrámonos de que, como dixo Luisa, de que traíamos por fin o regulamento para a súa aprobación hoxe. Tamén vemos que ten os informes, non houve ningún tipo de suxestión. Tamén vemos que o informe favorable da secretaria, pero se nos gustaría que constara en acta que nos xa advertimos na comisión que no artículo 8, no artículo 11 e no artículo 13, en vez de regulamento, pon instruccións. Eu gustaríame saber se hai algún problema pola súa aprobación. Perdón, un momentito. Tes a palabra agora. Sí, contesto yo primeiro ao que temos cos usuarios do coworking son a efectos de non cobrarlle, pois eles o que fan son traballos para o Concello, pagan horas. De todas maneiras, estáse traballando na Diputación de facer algo conxunto para todos os coworkings, para que uns non teñamos unhas tasas e outros non teñamos outras. Olivas, eu o que teño está cambiado, de feito está na orden do pleno. Un momento, vamos a regular un debate así, 59 segundos. Si hai unha modificación en función do recollido da acta da última comisión que se modificou, vin por aquí o 26 do 12, creo que foi. Se enviou, non sei se ao mellor non a recibiches do 12. No. Eu mirei no hoxe e está a cambiar, podedes... A ver. No, está na documentación do pleno. Bueno, está, a ver, que conste de todas formas, a ver, por favor, un minutinho, vale, que conste que si está modificado, se vos trasladará a modificación e si se modificou recollendo
recollendo a suxestión proposta, creo que por vos ademais, na última comisión, se recolleu que, para que todo o mundo sepa, se cambiou de instrucción polo de regulamento, que foi o que vos trasladastedes e está así, co cal o que vamos a votar hoxe é a proposta que vos fixachedes hoxe. Sinto se non chegou, a verdade é que, bueno, está subido. Perdón, podo? Sí, sí. Tal como pon a acta da comisión, detectas un error material donde di instrucción de regulamento artículo 8, 11 e 13, que xa está cambiado aquí na acta, non? Vale. Co cal, para que quede claro e quede constancia, o que vamos a votar hoxe é o regulamento coas modificacións propostas polo Grupo Popular na comisión, vale? Perdimos ahora, temos segunda quenda, non sei se Luisa quere dicir algo. Bueno, como dixen na miña anterior exposición, pois este é un regulamento moi necesario, un regulamento que ademais supoño estará baseado na experiencia de traballo destes anos e, polo tanto, xa que conta cos informes favorables, que non se presentaron alegacións durante o trámite de exposición pública, anunciamos, polo tanto, o noso voto favorable sin antes incidir na necesidade de que se capten máis emprendedores para que se poidan beneficiar deste coworking, xa que recordemos que todavía está a mitade da súa ocupación, máis ou menos. Moi ben, moitas gracias, Carlos. Oliva? Ana? Si queres dicir algo máis, non é obrigatorio. Non, nada. Agradecer o voto favorable. Moitas gracias. Procedemos entonces a votar. Votos a favor do punto. Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto sexto, que é a aprobación da liquidación final do contrato de concesión para a xestión do Servicio Público do Ciclo Integral da Auga do Concello de Ames, asinado con Espina e Delfín. Ten a palabra o Concelleiro de Servicios Básicos. Boas noites a todas e todos. Bueno, tal como di en encabezamento do punto, trátase da liquidación final do contrato de Espina e Delfín. Tal como se aprobou, deselle traslado a Espina e Delfín do acordo plenario. A notificación foi realizada, consta rexeitamento por parte da empresa de dita notificación e, polo tanto, considérase cumprido o trámite sen presentación de alegacións. Hai que recordar que esta liquidación era de algo máis de 815.000 euros, que veñen dados de 807.000 euros do mantemento correctivo, 4.000 euros dun perfilador láser permanente e 3.601 da diferencia de valor entre unha cámara que estaba ofertada pola empresa e a que finalmente foi entregada. Moitas gracias. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa? Neste punto, parabenizar ao concelleiro pola súa celeridade na tramitación deste expediente, gracias ao cual Ames ingresará un pouco máis de 815.000 euros e non como na liquidación do contrato anterior que se deixou prescribir coa conseguinte perda económica para o noso concello. Moi ben, moitas gracias. Nati? Boa noite, tarde noite a todas e a todas. Como decía o concelleiro, efectivamente, no pleno do mes pasado trouxemos a iniciación deste expediente e hoxe traemos, efectivamente, a liquidación final do contrato. Así que adiantamos xa o noso voto favorable. Grazas. Moitas gracias. Grupo Popular, Pablo? Si, adiantar o voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Entendo que non hai segunda quenda. Perdón, Gustavo. Procedemos a votar entonces. Votos a favor. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto séptimo, que é inicio do expediente para a prestación do servicio público de aparcadeiro baixo tarifas na localidade de Milladoiro. Ten a palabra o concelleiro. Si, moi boa tarde e noite a todos e a todas. Bueno, o obxecto desta proposta é dar resposta ás actuais necesidades de aparcamento no núcleo Milladoiro, toda vez que a maior parte das vivendas conta con única praza de aparcamento e 2 vehículos por familia, así como o comercio pequeno non conta con aparcamento propio, salvo no caso dos supermercados. Como resultado da procura destes espazos, localizouse unha planta soto-baleira xa destinada a aparcamento no edificio que forza Mazá entre as rúas Agro do Medio, Pardiñeiros e Agro da Vella. Dita planta pertenece a un único titular e ten capacidade para albergar alrededor 135 prazas de garaxe. Iniciadas conversas co titular, está interesado en cederlle ao Concello para a súa explotación mediante arrendamento para que sexa a Administración que o explote directa ou indirectamente.
De conformidade co establecido no artículo 97 do texto refundido por o que se aproban as disposicións legais vixentes en materia de réxime local, se establece que o exercicio de actividades económicas polas entidades locais requiere, en primer lugar, a aprobación no acordo inicial da corporación previa designación dunha comisión de estudo composta por membros da mesma e por personal técnico, así como a redacción por dita comisión dunha memoria relativa aos aspectos sociais, xurídico, técnico e financeiro da actividade económica de que se trate, na que dá determinarse a forma de xestión. Por todo o exposto, se propón a aprobación polo Pleno a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, iniciar expediente para a prestación dun servizo de aparcadoiro na localidade de Milladoiro das rúas indicadas anteriormente, designando ao respecto unha comisión de estudo composta por membros da Corporación Profesional Técnico e que dita comisión este composta polos seguintes membros, como presidente, o titular da alcaldía ou concelleiro no que delegue, representantes políticos, un representante de cada grupo municipal e como representantes técnicos a tesoureiro municipal, o técnico de contratación, así como a arquitecta municipal. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa. Pois a verdade é que falar deste punto retrotraeme uns 15 anos atrás, cando se estaba a falar do Milladoiro que estaba por vir, e no que xa se falaba da existencia deste parking soterrado. Un parking que os que levamos anos vivindo en Milladoiro casi o víamos como unha lenda urbana. Todos coñecíamos de algún xeito a existencia deste parking, pero nadie sabía moi ben como, de quen, non daba visto a luz. E agora, de repente, insisto, 15 anos despois, volta a aparecer unha planta enteira de 135 plazas de aparcamento que o seu dono ou dono se comprometen a arranxar, pintar, adecuar a normativa, poñerlle un ascensor e cederlle un réximen de alquiler ao Concello para a súa explotación. A verdade é que me xurden moitas dúbidas e moitas preguntas sobre este tema. Por que ata agora permaneceu pechado? Por que non o explotan eles directamente? Por que non lles interesa ou non lles interesou a ningunha empresa? Por que non se alugou ou non se venderon esas plazas que a falta de aparcamento que hai en Milladoiro? E podería seguir facendo preguntas e diferentes cuestións. Pero quitando todo isto, que posiblemente co tempo irán xurdindo as respostas, direi que plantexar agora un aparcamento de pago, como lle chaman vostedes, un servicio público de aparcadoiro baixo tarifas no Milladoiro, pouco menos que outra burla máis a veciñanza deste núcleo. Fai falta o aparcamento? Pois sí, sí que son moi necesarias estas plazas de aparcamento e ademais é unha demanda da cidadanía. Ademais, se xa facían falta antes, pois agora todavía máis, nunca a destrucción das plazas de aparcamento, tanto que a remodelación da Coruxa como a das obras de humanización. Vemos que o Goberno, a única solución que plantexa para o Milladoiro é a creación de plazas baixo pago, tanto no próximo construción do próximo centro deportivo como con este parking, con estas plazas de alugueiro deste parking. É dicir, primeiro nos quitan as plazas de aparcamento e despois créanas, pero créanas de pago, é dicir, o que antes tiñamos gratis, agora vamos a ter que pagalo. Por lo tanto, para nós, para o Espacio Común, non é entendible que non pensen un pouquiño máis na veciñanza de Milladoiro. Quizáis, como apuntaba o concelleiro, podería ser unha solución alternativa para o comercio, pero non para todo o comercio e, desde logo, non é unha solución alternativa para a veciñanza de Milladoiro. Eu creo que deberían buscar primeiro outro tipo de vías alternativas e outro tipo de alternativas ás plazas de aparcamento que non foran de pago. Moi ben, moitas gracias. Escarlata. Ola, de novo, é certo que levamos anos escoitando falar deste aparcadoiro, non é unha novidade, non? Pero sí que é certo que a nós gustaríanos que, en lugar de traer este punto pleno, pois gustaríanos que o Goberno socialista trouxera para debater puntos que implicaran a creación de novas plazas de aparcamento públicas e gratuitas, tal e como demanda a veciñanza e, en moitos casos, o comercio, un comercio en moitos casos agonizante e pechando. Certo é que isto encaixa perfectamente dentro das políticas que está a desenvolver este Goberno. Estamos ante o mandato da privatización e do recorte nos servizos públicos, agora tamén no que o aparcamento se refire. Recórtanse, como explicaba a Luisa, aparcadoiros no espazo público debido ás humanizacións e o Concello sorpréndenos en primeira instancia con esa nova que falaba da intención de converter e que fala da intención de converter
o único parking público no Milladoiro nun parking privado en manos dunha concesionaria, e agora temos tamén a creación deste aparcadoiro que se lle entregará tamén a xestión previsiblemente a unha empresa privada. E isto chamase privatizar. Nos quedamos pendentes de conocer polo miúdo os detalles deste proxecto e polo momento ímonos a abster. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Oliva. Boas tardes a todos e a todas. Creo que todos, como dixeron as minhas compañeras, somos coñecedores do gran problema que ten o Milladoiro co aparcamento. Tamén somos coñecedores co problema da humanización que sacou plazas de aparcamento, pero sí estamos a favor de que todas aquelas solucións que se nos propoñan e que entren dentro dunha lógica, esa solución sea unha solución para o problema de aparcamento que teñen os veciños e as veciñas do Milladoiro, pois van a contar co noso apoio. O que sí me gustaría tamén é aquí que pasa con Rúa Palmeiras, se tamén que o dixemos na comisión, e a proposta da alcaldía pon Rúa Palmeiras, entón, que nos digades para votar. Víctor. Sí, moi ben, por parte desas diferentes intervencións que houve, en primer lugar se dice por parte do Aceiro Espacio Común, situacións nas que se topaba ese parking, porque aparece agora, porque non se alugou. Isto simplemente obedece a cuestións privadas da propia titularidade. É dicir, polo que a mí me consta, con a actual propiedade co que falei eu, pasou por diferentes mans, por tanto, hai uns inversores que teñen esos activos inmobiliarios e corresponde a eles decir se o queren explotar ou non ou en que réxime. Simplemente por parte do Concello nos pusimos en contacto con el, lles dixemos un pouco a previsión que teríamos nós de explotalo como un parking de natureza pública. En principio, podría ser o réximen de lugar con opción de compra, de tal maneira que pasaría a ser no seu momento un activo municipal. Eles o que chegaron foi a acordo efectivamente de ceder nesa condición. É dicir, simplemente foi unha negociación entre partes, lóxicamente leva o seu tempo, pero lóxicamente as vicisitudes anteriores a que por parte da Corporación Municipal nos puxéramos en contacto con esta propiedade, pois lóxicamente obedece aos propios intereses da titularidade do que quere facer coas súas propiedades. Que un aparcamento baixo tarifa, sí, evidentemente, está destinado ao aparcamento así, e lóxicamente para garantizar só a súa rotación e, por tanto, que preste un maior servicio á vecinanza, singularmente por parte do comercio local, lóxicamente, poñerlo por unhas tarifas que poden ser, lóxicamente, esa nosa previsión, a menor prezo posible. Quero decir, neste sentido, que retomar un pouco do que é o obxeto do debate deste punto de aquí, que é iniciar o expediente para ver a posibilidade de explotar este aparcamento. Non hai nada pechado. Simplemente nós o que lle pedimos á Corporación é simplemente crear esta comisión porque creemos que unha boa medida para leválo a cabo é, lóxicamente, que vai a mellorar o espazo público de aparcamento no Milladoiro. Que decir a maiores? Que se recortan espazos públicos e demais? Non necesariamente é así. É certo que o crecemento que tivo exponencialmente o Milladoiro, lóxicamente, ven a necesitar máis espacios de aparcamento, e o proxecto que estamos levando a cabo de humanización non é máis que o que xa dicemos no momento cando aquí se debateu a humanización de Milladoiro, é que gañar espazo e calidade de vida para os veciños e veciñas. Eso necesariamente tamén pasa por retirar vehículos do espazo público e, lóxicamente, levar ao mellor estes espacios privados que permitan garantizar, como decía, esa superficie pública para o uso dos veciños e veciñas. E decir a maiores que non nos olvidemos que é certo que este parking non sería de balde, sino que sería mediante o pago de tarifa polo seu uso, pero si decir que no seu momento xa temos adquirido unha cesión de uso dunha superficie de aparcamento na ría do Buxo, a carón do que é a edificación do centro multifuncional, que está en cesión de uso gratuito, con 155 plazas de aparcamento. Isto tamén foi unha cesión que se lle fixe ao Concello, que por parte está a disposición de toda a vicinanza que o quere facer uso del. E despois, algunha alusión que se fai aquí, recortan espazos públicos e privados por efecto das humanizacións. Eu leo algúns recortes de prensa, a mí me gusta facer comparacións, pero non hai que irse moi lonxe, aquí a carón do noso Concello, que hai outros concellos que están a facer, ou así anuncia o bombo de platillo, importantes proxectos de humanización que van a levar aparellado, lóxicamente, a retirada de vehículos do espacio público. Ou que se están a recuperar aparcamentos que neste momento estaban en mans privadas e se queren municipalizar, pero van a continuar sendo de pago. Van a continuar sendo de pago, lóxicamente, para garantizar o seu mantemento. Por tanto, non estamos facendo nada que non se faga noutros concellos ao fin de garantizar a mellora de superficie de aparcamento mediante a explotación de todas aquelas infraestructuras de que podemos facer uso. Grazas. Moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Luisa.
Bueno, primeiro de todo, decir que aquí estamos a falar de Ames, en concreto do Milladoiro, que fagan outros concellos, pois é problema dos outros concellos, creo eu. E decir nada, que nós estaremos sempre a favor e de acordo con todas aquelas propostas que sexan beneficiosas para os veciños e veciñas do noso concello, pero o que non podemos é estar a favor desta proposta, pois xa que creemos que ante a falta de aparcamento no núcleo do Milladoiro podense ofrecer outras alternativas que non pasen por precisamente un aparcamento de pago, aínda que sexa a precios mínimos e, sobre todo, que ademais vaya a ser explotado pois, por unha entidade privada. Por lo tanto, nos anunciamos o noso voto en contra. Moi ben, moitas gracias. Escarlata. Sí, efectivamente, eu estou de acordo, Víctor, en que as humanizacións levan implícito sacar coches e deixar máis espazo para as persoas, pero por eso eu creo que aí hai que ser hábiles na creación, como decía, pois de espazos destinados a aparcadoiro público e gratuito. Unha vez que teñamos medianamente garantido ese aparcadoiro público e gratuito, pois o mellor hasta pode ser ben recibido, ampliar e que haxa máis opcións para a xente que poida permitirse pagar, pois que pague por aparcar. E creo que agora mesmo non se está garantindo, cando dis que non necesariamente é así, que non está perxudicando as humanizacións, con todo a favor que estou das humanizacións, vaya por diante. Eu creo que con que se lle pregunte a moitos comercios que nos últimos meses tiveron que pechar e parte das cuestións que apuntan a ese peche de comercios falo, por exemplo, de comercios que venden cousas voluminosas, pois que non podes aparcar donde o Pazo da Peregrina e ir trasladando o que merques, pois sí que apuntan a unha clara falta de aparcamento. Entón, como digo, creo que non se está a traballar o suficiente na procura de solucións públicas e gratuitas que primeiramente polo que nos apostamos. Así que, como dixen na primeira intervención, de momento ímonos a abster hasta coñecer como avanza este proxecto. Moi ben, moitas gracias. Oliva. Nada, nos anunciaríamos o noso voto favorable, pero se nos explicades o de Rúa Palmeiras, porque está na proposta da alcaldía. Moitas gracias. Víctor. Sí, nada, moi ben. Bueno, moi brevemente, non me quero reiterar no xa dito. Bueno, é recurrente, cando se fala este tipo de cuestións, aludir a outras alternativas. Pero, claro, nunca escoitei ninguna por parte da oposición. Si aqueles críticas que se fan a todas as propostas que se fan ao goberno, pero en facer outras alternativas, pero non sei cales nin donde. Se divo debatiros porque creo que enriquecería o debate. Si finalmente se aproba e se creamos esa comisión, me gustaría nesa comisión pues, escotar esas alternativas en que lugares se leva a cabo. Non? Despois, tamén é reiterado a alusión que se fai sistemáticamente, bueno, co tema das humanizacións, ao peche concreto do comercio vinculado a que non é espacio de aparcamento, pero tampouco vin datos dos peches do comercio. Sí que reiterativamente se alude ao peche dos comercios no concreto no Milladoiro, pero nos datos que barallamos nós, todo o contrario, está a incrementar a presencia empresarial no Milladoiro. Por tanto, a min non me casan esos datos que se fan así, de certa maneira, ao show, aludindo este tipo de cuestións sin dar datos concretos e concisos que se o valen e, sobre todo, con datos técnicos que avalen que son motivado por a falta de aparcamento ao respecto. E xa, finalmente, o Rúa das Palmeiras non deixa de ser un erro gramatical, que é certo que xa o comentamos na comisión, pero simplemente se obedece nada menos. Eso é unha transcripción, lóxicamente, da superficie que falamos e a que que se atopa entre as ruas de Agro do Medio, Pardiñeiros e Agro da Bella. Perdón, cando vou aclarar o tema despois se quere dicir algo doi a palabra. Que conste entonces co que vamos a votar é o punto e donde pon Rúa Palmeiras e Rúa Pardiñeiros, vale? Con ese erro que se avisou na comisión e non se corrixeu na documentación. Repito, vamos a votar o punto tal cual, coa única modificación que o que vai é donde pon Rúa Palmeiras debe de poñer Rúa Pardiñeiros, vale? Non sei se quere aclarar algo. Vamos a proceder á votación entonces. Votos a favor. Un grupo socialista, un grupo popular. Votos en contra. Un grupo de Espacio Común. Abstencións. Grupo do BNG. Moitas gracias.
Pasamos agora ao punto 8º, que é contratación mediante procedemento aberto con varios criterios de adxudicación suxeito á regulación armonizada, tramitación urxente e tramitación de gasto anticipada do contrato de servizo de axuda no fogar nas modalidades de SAF libre concurrencia e SAF dependencia do Concello de Ames. Ten a palabra a Concelleira de Servicios de Benestar Social, Olivia Uxía. Último pleno do ano. Hola, boa tarde de novo a todos e a todas. Ben, pois o que traemos agora no pleno do mes de decembro é unha parte do seguimento de que viñemos facendo no servicio, estando o servicio do SAF no noso Concello, despois de un gran traballo por parte do Departamento, recaudando todo tipo de información para poder facer e abrir un expediente licitador, e pois a partir desa resolución de contrato o que se inicia hoxe e co obxectivo que traemos a pleno hoxe é a contratación por urxencia e a abrir a nova licitación do noso servicio do SAF. Sabemos que é un servicio que carece da calidade que debería de ter pola empresa que tiñamos en contrato e aparte polo malestar que teñen tanto familiares dos usuarios mesmos e as propias traballadores e traballadoras. Moitas gracias. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luísa. Efectivamente, bueno, como todos e todas sabemos, recientemente rescindiuse o contrato á actual concesionaria, polo que se fai necesario licitar canto antes este contrato para que a súa prestación se regularice canto antes. Polo que hoxe temos que ditaminar a tramitación urxente deste expediente, así como aprobar os pregos. Pregos que teño que decir que técnicamente son bons, pero que carecen de vontade política para mellorar as condicións das auxiliares de axuda no fogar. Recordemos que este é un servicio esencial para os nosos maiores, pero tamén e sobre todo para as persoas con dependencia, xa que lles permite seguir sendo autónomos por máis tempo, seguir vivindo na súa contorna e incluso aliviar as familias compartindo cuidados, pero que tamén ten as súas contras. Entre esas contras temos que é un servicio que todavía é moi precarizado, como todos os servicios precarizados, por lo tanto é un servizo feminizado. A estos pregos, como decía antes, faltalle esa vontade política por seguir mellorando as condicións en que as auxiliares de axuda no fogar están desenrolando o seu traballo. Constanos que desde o Concello non se atenden as demandas das traballadoras, como denuncian elas mesmas, non se lles recibe, non se fala con elas e, polo tanto, tampouco se tiveron en conta as demandas que presentaron e as necesidades que elas presentaban a hora de elaborar estos pregos, vendo así como noutros concellos do arredor si se conseguiron melloras, quedando estancadas as auxiliares de axuda no fogar do noso Concello. Estos aspectos tan fundamentales como poden ser o aumento dos días de asuntos propios para que poidan conciliar ou poder dispor dun plus de disponibilidade cando estamos a sufrir precisamente falta de persoal, que ao final en quen repercute negativamente, sobre todo nas persoas usuarias, ou mesmo incluso o pago do kilometraxe. Aspectos que se poderían ter en conta para mellorar sustancialmente o seu traballo como Concello progresista e feminista que decimos que somos. Moi ben, moitas gracias polo bloque. Bo día a todos e a todas. Sendo esta unha prestación básica dos servizos sociais e considerando tamén positivo que se subrrogue personal, anunciamos o noso voto favorable, pero queremos facer algunhas matizacións. O primeiro é que consideramos que a solución real pasa pola municipalización do servizo. Xa, co ciclo integral da auga se quedou demostrado que polo menos monetariamente a municipalización funciona. Outra cosa é como se faga esa municipalización, formas das que discrepamos abertamente no caso do ciclo integral da auga. Vou dar uns datos. A licitación sai a 23,5 euros hora por traballadora, multiplicado por 1.755 horas que marca o convenio son 40.452 euros por traballadora que cobra a empresa. Isto que habería que engadir, como dixo a compañeira, a kilometraxe e as axudas técnicas, xa que no caso de Ames non olvidemos que o coche e o teléfono poñen as traballadoras. As traballadoras, en cambio, teñen un salario bruto anual de 16.840 euros máis trienios.
a razón de 22,63 euros por trienio, quen leve 20 anos cobraría un total de 20.008 euros. Polo tanto, a empresa cobra máis do dobre do soldo das traballadoras que teñen os soldos máis altos. Segundo, as traballadoras do servicio teñense que enterar, como ben dixe a compañeira, pola prensa. Sabemos que teñen pedido reunións coa alcalde e coa concelleira sen resposta positiva. Non entendemos por que non se recibe estas traballadoras, máxime cando vostede sempre di que atenden os veciños e veciñas, moitas destas traballadoras non só traballan, tamén son veciñas de AMS. A maiores, para o vindeiro ano, haberá que regular cousas como a baixada da xornada laboral. Outros concellos, como Vela e Touro, xa o teñen regulado. Que menos que reunirse coas traballadoras para escoitar o que teñen que dicir para mellorar o servizo. Por último, referíndonos ao expediente, pedimos que os pregos, memorias justificativas, informes, etc., que se redacten no Concello, que se nos teñen que remitir os grupos municipais, se fagan en galego. Por exemplo, a memoria justificativa está completamente en castelán. Vostedes sempre din que o galego non é patrimonio de ninguén. Nos o que dicimos é que o galego hai que usarlo. Obrigado. Uxía. Perdón, José Ramón. Sí, moi boa tarde. Ben, pois como ben se dixo, estamos ante un procedimento recollido na lei, concretamente no artigo 213.6 da Lei de Contratos, que cando se está ante unha resolución contractual, pois o que hai que facer un procedimento de contratación de urxencia é aberto, é o que estamos a facer, un procedimento que conta con todos os informes favorables, estudio de costes, informe de necesidade, e efectivamente, neste sentido, pois estamos facendo o que marca a lei en cuanto ao contido dos pregos. Consideramos que ten cuestións positivas como o feito de que as axudas técnicas non sexan unha mellora, como se fai recollidas como un requisito para acceder á contratación. Entón, neste punto de vista, tendo en conta que evidentemente un servizo que é moi necesario, moi demandado, pois esperar que se licite, se contrate canto antes e que se desenvolva sin ningún tipo de incidencia e a satisfacción dos usuarios. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Uxía. Bueno, nada, comentarvos un par de cousas porque creo que non estades no certo, vamos. Non se reciben os traballadores por parte da concelleira e por parte do señor alcalde. Eu levo aquí na concellería, na Concellería de Benestar Social, ano e medio, co cal xa tuven unha xuntanza con un responsable sindical compañeiro, coas representantes sindicales e coa miña representante non, con a traballadora social que leva o servicio. Aí tuvemos unha reunión inicial. O 17 de xullo se me pide outra xuntanza co que se dá unha comunicación telemática que non se abre a golpe de hoxe, non está aberta esa resposta, co cal telemáticamente queda rexeitada esa resposta. Tanto a miña, que tampouco é miña, a responsable do servicio ten periódicamente contacto con familiares e con traballadoras do servicio, a igual que coas familias que se trouxo no anterior pleno, todo o traballo que se fixo para iniciar un proceso de resolución de contrato. E despois, a memoria, pois a memoria foi algo que sí que é verdade que debería de estar en galego, pero hai cousas que a todo non chegamos e a todo non podemos. Pido disculpas por ese, pero eu son a primeira que reviso e quero que esa documentación toda vai en galego. Nada máis. Perdón, non é por quitarlle a razón á concelleira, pero, ademais, o dino punto é unha regulación armonizada. Todos sabemos o que significa armonizada, que traspasa as fronteiras do noso país, incluso do noso Estado. Nada, das gracias á concelleira por as aclaracións e comentarlle que efectivamente, o traballo forma parte, ademais do traballo e do seguimento do SAF, as reunións periódicas
da responsable técnica do servizo, tanto cas auxiliares como cas familias, con lo cual tampouco é que este facendo nada extraordinario, simplemente fai o que lle corresponde para facer ese seguimento tanto do contrato como do servizo. Despois, como comentei na miña primeira intervención, os pregos técnicamente son os pregos moi bons, pero sigo botando en falta esa vontade política de mellorar a situación laboral das auxiliares da axuda no fogar. E para iso hai que reunirse con elas, hai que escoitalas e moitas veces, si se pode, como xa digo, nos concellos de alrededor, intentar facerlles caso, acoller esas solicitudes, esas demandas que elas fan para poder mellorar o seu traballo e a súa remuneración e as condicións nas que prestan o servicio e, polo tanto, sigo dicindo que, aínda que os pregos son técnicamente moi bons, boto en falta esa vontade política para mellorar as características do traballo das auxiliares de axuda no fogar. Con todo isto, anunciamos o noso voto favorable. Moitas gracias. Boa noite de novo. As reunións que di a concelleira eu considero que son coa empresa, porque están notificadas telemáticamente, non creo que as traballadoras se notifique así, e de feito temos unha ocasión moi boa mañá, ás 11:30, que se van a concentrar aquí diante, pode baixar onda elas e dicirlo. Sobre os pregos en galego e en castelán, os pregos de educación tamén son armonizada e están en galego. Obrigado. José Ramón, Uxía. Uxía? Sí que é verdade que as traballadoras deberían ter unha mellora no seu convenio de traballo, pero dende o Concello de Ames creo que podemos escoitar, podemos axudar, pero para a mellora dos convenios colectivos están outros colectivos, non o Concello de Ames. Eso é no que lle deben de axudar, entendo eu. Eu podo escoitar, podo axudar, pero non podo cambiar convenios colectivos de traballadores. Bueno, creo que está suficientemente explicado o punto. Vamos a proceder á votación. A mí simplemente me gustaría apuntar un tema. É certo que mañán veñen as traballadoras, son a representación das traballadoras a manifestarse aquí diante do Concello cunha solicitude presentada pola Confederación Intersindical Galega, coñecida vulgarmente como o CIG, a cal teñen todo o seu dereito. De todas formas, a min me gustaría facer constar que ás veces o dereito non vai ligado coa razón. E entendemos, incluso apoiamos que se manifesten contra a empresa, porque é certo que está vulnerando varios dos dereitos das traballadoras, incluso dos propios usuarios e usuarias do servicio, o cal nos denunciamos aquí. Se leva denunciado durante moito tempo, abertos varios expedientes que vostedes, ademais, teñen coñecemento, porque se debatiron aquí, neste pleno, no mes de outubro, o que pon de manifesto, por outra parte, que o Concello non está impasible ante todo o que está acontecendo, non estamos de brazos cruzados, sino que se está actuando. E outra proba máis deste traballo que se está facendo desde o Concello é traer isto aquí a pleno e iniciar a modificación, a iniciar a licitación dos plegos cando non era necesario se non o quixéramos facer. Pero como se lle abriu un expediente á empresa e esperamos poder rescindir o contrato, creo que estamos suficientemente demostrando que se está traballando en beneficio das traballadoras e dos traballadores, pero tamén dos usuarios e das usuarias. Co cal, eu entendo que os sindicatos teñen que facer a súa labor reivindicativa, entendo que os sindicatos queren ter reunións porque teñen que xustificar tamén que fan un traballo, pero nós o que non vamos a estar é reuníndonos constantemente cando a algúns sindicatos lle interesa ou queren. O primeiro que teñen que aprender estes sindicatos é abrir as notificacións telemáticas. Teñen unha notificación telemática do mes de xullo, da cal lle traslademos copia cando queiran, a cal non chegaron a abrir nunca. Claramente demostra o seu interese ao mellor porque era no mes de xullo
Pois claro, como é etapa veraniega, igual estaban de vacacións. De todas formas, nós seguiremos defendendo as traballadoras e os traballadores, seguiremos defendendo tamén os usuarios e as usuarias, que tamén ás veces parece que nos olvidamos deles, que nos esquecemos deles, pero son a parte máis importante do servicio de axuda no fogar. Co cal, o Concello está claro, e o Concello neste caso non somos nós, somos todos os que estamos aquí, que xa aprobamos neste pleno e veu a este pleno 2 veces para modificar o SAF. Co cal, creo que de pasividade, nada de nada. Vamos a proceder á votación. Votos a favor do punto. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 9, que é a aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito 2/2024. Ten a palabra a concelleira Susana. Boa noite de novo. Existen obrigas económicas pendentes de imputación orzamentaria e pago do exercicio 2023 e anteriores, sendo servicios, suministros e obras en o correspondente soporte contractual por un importe de 296.464,85 euros. A súa tramitación fais a través da figura do recoñecemento extrajudicial de créditos, que é o instrumento de carácter orzamentario que ten por finalidade aplicar o presuposto vixente ás obrigacións derivadas de gastos de exercicios anteriores que non foron debidamente adquiridos. Dicir que existe consignación adecuada e suficiente para imputar os gastos á súa aprobación sen merma dos créditos dos respectivos programas, xa que se tramitou un suplemento de crédito para estes gastos. Debemos lembrar que se trata de gastos vindicados no 2023 e anteriores, e trátase de gastos continuados que carecen de contrato tramitado, así como servicios, obras ou suministros puntuais. Hai informe favorable por parte da interventora municipal para a aprobación do recoñecemento extrajudicial de créditos por tratarse de gastos de exercicios anteriores, como ben dixen. Proponse ao Pleno solventar os reparos formulados pola intervención municipal atendendo a que todas e cada unha das facturas e xustificantes se responden a gastos necesarios para o normal funcionamento dos distintos servicios municipais. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa. Bueno, pois estamos ante outro recoñecemento extrajudicial de crédito, esta vez por un importe de 296.464,85 euros que se corresponden con gastos xa realizados e que aínda non foron abonados por carecer da tramitación oportuna ou por non existir crédito nese momento, por exceder do obxecto do contrato xa que non se tramitara a súa correspondiente modificación, etc. Como ben dixo a concelleira, pois son gastos de 2023 e anteriores. Parte destes gastos son para depurar a conta 413, o que é moi positivo, e xa que son gastos de 2004 a 2014, e outros sí que consideramos que eran gastos urxentes e inaplazables, co cual, unha vez feitos, o normal é que se abonen. O que xa non nos parece tamén, que a concelleira dice que son todos gastos necesarios para o normal funcionamento do Concello, era que gastos, como por exemplo gastos de publicidade, gastos a medios ou mesmo unha comida para 16 persoas con motivo da rolda de prensa para facer balance dos 3 primeiros meses de goberno. Non nos parece que isto sexa un gasto necesario para o normal funcionamento do Concello. Aínda así, hai que levantar os reparos, son gastos xa realizados, polo tanto se teñen que abonar e contan cos informes favorables. Moi ben, moitas gracias. Rosalía. Boa tarde a noite a todos e a todas. Ben, como indicaron as miñas compañeiras, estamos ante o segundo recoñecemento extrajudicial de crédito, unha figura que sí que me gustaría comentar, non que se contempla para o ámbito local, como explicou a concelleira, para imputar ao orzamento obrigas comprometidas sin observar o ordenamento xurídico, é dicir, comprometidas de forma irregular ou non cumprindo o procedimento. Esta figura contémplase como unha excepción disciplinaria orzamentaria, aínda que tal e como indica a interventora no seu informe, xa ten indicado o Tribunal de Contas que na actualidade no ámbito local o seu uso é moi relevante e incluso abusivo. É dicir, estamos ante unha figura que debería ser excepcional e, sin embargo, a día de hoxe está usando como unha figura máis, algo que deberíamos de ir corrixindo. En canto ao análisis dos tipos de gastos, que a concelleira di que son necesarios para o normal funcionamento do Concello, é certo que existen moitos que sí, de electricidade, telefonía, pero xa como indicou a miña compañeira Luisa de Espazo Común,
tamén hai unha gran cantidade de gastos de publicidade que non se vían en tan gran medida en anteriores recoñecementos extraxudiciais, e relacionado con eses gastos de publicidade, pois esa rolda de prensa, non? Ben, aínda así, dado que son gastos que hai que pagar, que delo depende que proveedores cobren e mesmo facturas, como indicaban, de 2004 e 2005, o noso grupo vai a votar a favor. Moitas gracias. Pablo? Boa noite, pois como xa se dixo, o que vemos a pleno é o segundo recoñecemento extrajudicial de crédito deste exercicio 2024, nesta ocasión por unha cuantía total de 296.464,85 euros que se sufragará co suplemento de crédito que aprobamos no mes de novembro deste ano. Este é un recoñecemento extrajudicial de crédito como todos os que veñen todos os anos, neste caso, como decía, é o segundo, outros anos temos 3, 4, 5, non pasa nada. Efectivamente, nesta ocasión ven suficientemente motivado, agradecer e parabenizar ao Departamento de Intervención, entendo que foi pola motivación tan extensa que fixo ao longo do expediente e adiantar o voto a favor. Moitas gracias. Susana? Nada, simplemente decir con respecto ao que decían as compañeiras Luisa e Rosalía, de eses gastos en publicidade, decir que, bueno, como vostedes ven, pois era por un motivo moi concreto, que era o do ciclo integral da auga, que como vostedes saben, pois se puxo en funcionamento a EPEL e queríamos llegar a maior difusión para que todos os veciños e veciñas pois coñecesen pois eses novos cambios e a posta en funcionamento do ciclo integral da auga. Con respecto a outros gastos, como vostedes saben, que xa estiveron no día a día aquí no Concello, pois moitas veces a premura e o período vacacional pois non sempre nos facilita pois a tramitación das RCs, como lle chamamos, non? Das reservas de crédito, e, bueno, pois moitas veces pensamos que nos dá tempo e non é así. Pero, bueno, como vostedes decía antes o compañeiro Pablo, deberemos correxilo, decir que é o segundo suplemento, en outras ocasións xa se levaron máis, e tentaremos pois que se vaya minguando ano a ano. Gracias. Moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Luisa? Rosalía? Sí, bueno, o da publicidade, quero puntualizar unha cousiña, que collendo unha páxina aleatoria, sin poño a leerme, factura de impresión de programación de cartaces, banners, pantallas e minipuntos, Nadal. Publicidade de San Auga, publicidade da programación do 25N. Isto todo non é da EPEL, entón hai demais cousas. Grazas. Pablo? Susana? Moitas gracias. Eso indícase que se están facendo cousas cando se fai esta publicidade e este anuncio, sei que se están facendo cousas. Parece que aquí houve unha época que hasta o 23 e despois do 23, non? Parece que hasta o 23 todo o que se facía estaba ben, todos os recoñecementos que traíamos eran necesarios e eran bons, que viñan tamén gastos de publicidade, vostede o sabe ben, e vostedes o sabe ben, por esta banda tamén o saben ben, que viñan gastos de publicidade, de moitísimas campañas que se facían, de moitísimas outras cousas que se facían, e parece que daquela era normal. Hoxe en día é algo extraordinario. Sí. Non lle permito porque estou no meu uso da palabra, isto xo interveu tamén. Vamos proceder á votación. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Perdón, agora temos por urxencia, como ben saben, 2 puntos para incluir na orden do día, que hoxe a mañán houve a comisión onde se debateu, e son 2 puntos que son independentes. Se temos que debatilos, temos que votalo por urxencia de maneira independente, debatilos, polo tanto, de maneira independente, aínda que podrían ir unidos perfectamente ou van unidos perfectamente. Entonces, o primeiro punto é a resolución das alegacións e aprobación definitiva da 12ª modificación da RPT do Concello de Ames. O concelleiro explica a urxencia e votamos a urxencia antes de proceder ao debate. Moi boa tarde, noite de novo. Bueno, a urxencia é motivada porque no pleno extraordinario da 18 de novembro deste ano 2024 aprobouse de aprobación inicial a 12ª modificación de RPT, tendo en conta os prazos establecidos de exposición pública máis a resolución das posibles alegacións que se prolongou hasta o 18 deste mes, non era posible conformar o correspondente expediente para que entrara con punto ordinario no orde do día. Moitas gracias. Votamos a urxencia, entonces. Votos a favor da urxencia. Unanimidade. Moitas gracias. Procedemos agora ao debate.
Conselleiro. Sí, pois como decía, pasado 18 de novembro, o Pleno da Corporación, por unanimidade dos seus membros, pois adotou o acordo de aprobación inicial da 12ª modificación da RPT do Concello de Ames, así como a aprobación inicial do cadro de persoal. Con data 19 de novembro, publicouse no Boletín Oficial da Provincia os anuncios desta modificación, someteuse a exposición pública, o que é a 12ª modificación de RPT, por espazo de 20 días. Finalizado dito prazo de exposición pública de RPT, presentáronse 10 alegacións a mesma. Vistas as mesmas, por parte da técnica e secretaría, meteuse o correspondente informe xurídico con proposta de revisión baixo o cal proponse ao Pleno de Corporación a acción dos entes acordos. Estimar a alegación presentada polo técnico do ciclo integral da auga por tratarse dun erro material, dando traslado desta estimación a pertinente resolución ás alegacións presentadas a aprobación inicial de modificación do cadro persoal, desestimar o resto das alegacións presentadas e que por parte do Pleno se de aprobación definitiva da 12ª modificación do RPT. Moi ben, empezamos o debate. Primeira quenda, Luisa. Bueno, antes de empezar co punto de agora, a verdade é que lle teño que decir que se en algo estou de acordo con vostede, que no que acaba de decir, antes facíanse moitas campañas. Pero, bueno, vamos ao punto que nos toca. Como xa dixen no pleno no que se aprobou a modificación da RPT, o noso voto favorable viña determinado polo noso compromiso cos traballadores e traballadoras do Concello. Votar a favor desa proposta non era ni moito menos estar a favor da proposta do Goberno, nin moito menos decir que estábamos de acordo ca súa política en materia de personal ou en como se chegou a ese acordo, incluso ca proposta, como se chegou a proposta en sí, non? Xa nese pleno dixemos que votábamos en falta algunhas cousas, como por exemplo as fichas descriptivas de cada posto, que a asimilación ou a reorganización en esos grupos non nos parecía totalmente acertada e, sobre todo, que os traballadores e traballadoras do noso Concello merecían e demandaban algo máis. Hoxe traemos a resolución das alegacións que presentaron, alegacións que nos merecen o mesmo respeto que a proposta que se aprobou finalmente e que hoxe son desestimadas na súa totalidade, excepto as dos erros materiais. E a verdade é que non son quen de votar en contra dun informe técnico, pero tampouco son quen de votar en contra das alegacións feitas polos traballadores e traballadoras profesionais que están no exercicio do seu traballo, xa que eles e elas son os que mellores coñecen o seu posto e, sobre todo, que están a defender o que creen xusto, polo cual anuncio a miña abstención. Moi ben, moitas gracias. Rosalía. Boa noite a todos e a todas outra vez. Ben, como xa dixen no pleno no que debatemos este punto, para nós isto é un exercicio de xustiza cos traballadores e traballadoras. Non é perfecto, senón que temos que seguir traballando conxuntamente para poder, pois, como indicaba Luisa, esas fichas descriptivas ou un análisis máis pormenorizado dos postos, pero con todo, seguindo o noso voto anterior, imos votar a favor, e agora, como sigo co meu dereito de palabra, porque non agotei o tempo, voulle contestar ao alcalde o que dixo anteriormente. Efectivamente, as cousas pódense facer cousas, pero pódense facer ben ou facer mal. E non yo digo eu, é que yo di a interventora no informe que do modo en que vostede contratou esa publicidade e esas outras facturas non seguiu os trámites legais. Entón, o único que estou dicindo é que, por favor, se sigan os trámites legais. Efectivamente, antes xa se facían recoñecementos extrajudiciais de crédito, pero digo eu que todos queremos mellorar, como cando un vai ao xinasio e empeza correndo, mellor a un 6 e acaba a un 10. Pois isto é o mismo, teremos que ir mellorando, non empeorando. Graciñas. Moi ben, moitas gracias. Grupo Popular, José Ramón. Boa noite outra vez. Ben, centrando a cuestión no que é o punto do día, falando da resolución das alegacións, consta no expediente un informe xurídico bastante profuso no que se dá debida resposta a cada unha das alegacións, creo que ten como 30 e pico páxinas. Bueno, dende o punto de vista de que están todas as alegacións contestadas, no sentido de desestimar todas menos unha que se refire a un erro material, pois, lóxicamente, nós temos que estar o informe do técnico e vamos a votar a favor da desestimación das alegacións. E nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Víctor. Sí, non, simplemente, bueno, moi rapidamente. Bueno, esta nova RPT que aprobamos agora apróbase nos termos estritos que no seu momento se aprobou por unanimidade de Comesa Xeral. Nesos mesmos termos, pois aprobouse darlle co contido o alcance que o que aprobamos aprobar agora, deixando para unha segunda fase algunhas das alegacións que precisamente ten os traballadores, non é que non se vayan a contemplar, que simplemente se deixaron para outro momento.
Polo que sería, efectivamente, o que traemos aquí é unha aprobación dun punto de dar resposta a estas alegacións conforme un criterio, lóxicamente, técnico e xurídico que corresponde a aprobar. En ese sentido, efectivamente, como aquí se di, o que se dá é resposta concreta a todas e cada unha desas alegacións que, lóxicamente, nos exercicios de dereitos, traballadores e traballadoras que se reclamar así o fixeron e que, por tanto, bueno, basicamente, algunhas son desestimatorias, non? E, por tanto, iso que traemos a aprobación. Bueno, moitas gracias. Segunda quenda. Alguén quere? Procedemos a votar, entonces. Votos a favor do punto. BNG, Grupo Socialista e Grupo Popular. Abstencións. Espazo común. Moi ben, moitas gracias. E agora pasamos, tamén temos que votar a urxencia do punto último, que é a aprobación definitiva da modificación do cadro de persoal anexo ao Orzamento Xeral do Concello de Ames do 2024 como consecuencia da 12ª modificación de RPT do Concello de Ames. Ten a palabra para justificar a urxencia. Sí, bueno, a urxencia deste punto, bueno, é similar á anterior, por cuestións de plazos para poder conformar o expediente, tendo en conta, ademais, que en este punto a maiores, aínda que o plazo era máis breve, que era hasta o día 11 de decembro, non en tanto si era necesario para facer a aprobación do cadro de persoal, si ter en conta todas aquelas alegacións que podíanse facer RPT que terían repercusión no mesmo, non? Nese sentido, pois, tampouco de tempo conformar o expediente e de urxencia. Moitas gracias. Votamos a urxencia. Votos a favor da urxencia. Unanimidade. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Luisa. Este punto é consecuencia do anterior, co cual remito o anterior. Moitas gracias. Rosalía. De igual xeito, adiantamos o voto a favor. Moitas gracias. José Ramón. Adiantar o voto a favor. Moitas gracias, Víctor. Perfecto. Bueno, simplemente, sí, perdón, sí, finalizar, porque efectivamente decía na propia xustificación da... Bueno, que este punto se trate con maneira extraordinaria, pois, bueno, polos propios prazos de tramitación de expedientes e recoñecer o excelente traballo feito neste sentido por parte do Departamento de Intervención, polo Departamento de Secretaría, pola Secretaría Municipal, porque, lóxicamente, foron desalegacións, é un expediente complexo, houve que dar con moita celeridade de resposta a estas alegacións para dar cumplimento ao compromiso que adoptamos no pleno, pois, desa primeira acordo que temos de abonar ao primeiro pago da adecuación da RPT para facer en tempo en forma dentro do ano 24, pois tiveron a traballar durante toda esta semana para conformar o expediente e recoñecer o traballo feito. Moi ben, moitas gracias. Procedemos á votación, entonces. Votos a favor. Grupo Socialista, Grupo Popular e Grupo do Bloque Nacionalista Galego. Abstencións. Espacio común. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora, entonces, non hai ninguna moción, a rogos e preguntas. Luisa, un rogo. 5. Un rogo polo Grupo Popular. Luisa, cando queiras. O meu rogo ben motivado por varios comerciantes da Rosalía de Castro, e o que lle pedimos o rogamos que haxa unha maior coordinación ca empresa que está levando a cabo as obras de humanización de Rosalía de Castro para que as entradas dos establecementos pois queden accesibles mientras estén cas obras, e que ademais si poden falar ca empresa para que teñan un pouco máis de celeridade, porque os comerciantes e os veciños e veciñas estánse queixando de que non ven progreso para a envergadura que ten a obra, e que si podían acelerar un pouquiño máis as obras, pero sobre todo eso, que haxa máis coordinación do Concello ca empresa, para que non se den casos de que, cando empezan a levantar diante de algunha porta, de algún establecimiento, que quede esa inaccesible. Moitas gracias. Carlos. Eu quería facer un rogo en positivo, e aproveitando xa que neste pleno se tocou o tema, quería rogar que dentro do Concello se poida vivir este 2025 plenamente en galego. Para vivir na nosa lingua hai que aplicar as normativas municipais que hai en prol da lingua. Con isto refírome a que se fagan cumprir os pregos en relación, por exemplo, coa telleira, como xa denunciou Rosalía en moitísimas comisións, mesmo no pleno, que non está en galego, pois que se cumpra esos pregos, ou, por exemplo, por poñer outro exemplo práctico, a sinalética da Policía Local de Ames non está en galego. Por exemplo, cando cortan unha rúa ou cando avisan de algún desperfecto, non está en galego. Pois simplemente iso, telo en conta para este 2025. Moitas gracias, Rosalía.
Ben, eu seguindo co positivismo de Carlos, a este 2025 o Goberno pídolle máis benestar animal, por exemplo, coa aplicación da legislación actual, coa aplicación do método CER tanto nos núcleos urbanos como no rural, cunha partida nos orzamentos concreta, cun servizo de lacería profesional e, para rematar con outro exemplo, cun convenio para colaborar o labor das persoas que a día de hoxe coidan de moitos michiños que están na rúa. Moi ben, moitas gracias. Alexandro. Boa noite de novo. Rogamos que se revise o Estado e se repoñen os contedores do Concello, nomeadamente no Milladoiro, sabemos que algúns están bastante mal, tamén no rural. Aquí traigo unha foto dun contedor do rural, na Tarroeira, que nos pasou un veciño, e basicamente está desfeito. Pois entón, eso, que se revise e se repoñen os desperfectos graves. Moi ben, moitas gracias. Escarlata. Bueno, meu rogo é para o Goberno en xeral, pero nomeadamente así sobre a marcha é para o concelleiro Víctor Fernández, e é que eu rogo que de cara ao 2025 se teñan en conta de un xeito máis serio as nosas propostas e as nosas alternativas, algo que botaba de menos na defensa do punto relacionado co aparcamento no Milladoiro. Dende o BNG rogamos, pedimos, reiteramos que, por favor, o aparcadoiro do Complexo Deportivo do Milladoiro, futuro Complexo Deportivo do Milladoiro, propuxemos en moitas ocasións, vese que non o apuntou, que fora gratuito, e, sin embargo, o Goberno sigue empecinado en que ten que ser de pago. Entón, eu rogo, por favor, que se tomen boa nota das nosas propostas e alternativas para que despois non teñamos que escoitar que non propoñemos e que non poñemos en riba da mesa alternativas. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Nati. Boa noite de novo. Pois o meu rogo é para o alcalde, para o responsable da área de cultura. Aproveitando que este último pleno do ano, eu tamén quero rogar para 2025, quero aproveitar para poñer o foco na importancia da cultura, que é un eixo central no noso concello. Así que o meu rogo é ampliación dos encontros literarios. Este último trimestre tivemos un único evento deste tipo e creo que é fundamental planificar unha maior variedade e frecuencia destes encontros para o próximo ano, igual que a biblioteca do noso concello volten a ser un referente. A reactivación do Consello Sectorial da Cultura, este órgano vital para a coordinación e planificación cultural que non se reuniu no último trimestre, é urxente tamén que volva a actividade e se cumpra o seu objetivo de fomentar a participación activa de profesionales e entidades e programación de actividades tradicionais e innovadoras. Solicito tamén que se retomen todas esas actividades culturais e tan habituais que outros anos se facían. Penso na Plaza da Maía, que desde que se humanizou non se volvemos a ter ningunha. Así que, por favor, que se incluyan todas estas novas propostas para diversificar e atraer diferentes públicos. Moi ben, moitas gracias. Ana. Boas noites. E rogamos que se atendan os rogos que se fixeron ao longo de todo o ano 2024. Porque quedan moitos por aí. Moi ben, moitas gracias. Preguntas? Luisa? 3, Pablo. 3, Pablo. Nada máis. Luisa? A miña pregunta é para o concelleiro de Obras, é unha pregunta que nos trasladan varios veciños, é acerca da senda de Covas a Bertamiráns. Queríamos, bueno, que preguntaban e querían saber era si que prazo se baralla para o seu remate e si se ten pensado solucionar os problemas de desaugue do río. Moitas gracias. Gustavo? Bueno, son dúas preguntas nunha. O remate da senda de Covas, prácticamente o que a obra está rematada, falta unha barandilla. Aí o que hai que facer agora e veremos cando é a segunda fase que chega máis ou menos hasta o campo de fútbol das Pateiras. En cambio, os problemas do río, vamos a ver aí o que está falando vostede, onde desagüe antigo que había un tubo que ahora mesmo está tapado polo propiaño. Os técnicos fanos saber que é mellor, ahora mesmo, neste momento, é mellor tapalo, porque pode ampliar as salas que ten a ponte para que recolla máis auga e que pode facer o efecto contrario. En vez de desaguar, meter agua para... De todas formas, falando tanto cos técnicos como ca empresa, o que si chegamos ao acordo é que o propián está feito de forma que se poida retirar se houbera problema de desagüe, e vamos a controlar a ver que é o que pasa. Moitas gracias. Nati?
O meu rogo non sei se é para o concelleiro, perdón, a miña pregunta non sei se é para o concelleiro de Obras ou para o de Medio Ambiente, porque así prefería que fose para Gustavo, porque sempre me dice que mañá, entonces, bueno, tendo en conta as numerosas deficiencias no Parque Canino do Milladoiro, que ademais xa traxemos bastantes veces a este pleno, como peche perimetral, escasos elementos para o benestar dos cans, pedimos que, por favor, cando se vai a solicitar, que solicitamos en retiradas ocasións, cando se ten previsto acometer as melloras necesarias para garantir un espacio adecuado e seguro para os usuarios, porque creo que cada vez están habendo máis deficiencias se non as solucionamos canto antes. Javi? Sí, ahora sí. Bueno, boa noite a todos e a todas. Mira, nos chegaronnos xa queixas, sobre todo tamén pola fonte, que non ten agua, ese é un problema que hai ali co abastecemento, que no momento que estea arranxado non é un problema, simplemente que se están facendo cambios que se fixeron cambios para dar abastecemento a nova residencia, polo tanto, tamén se fará a conexión para esa fonte. E despois, periódicamente, sí que se están facendo melloras. De feito, fai aproximadamente un mes, a propia empresa que fixo as melloras, ou que fixo as melloras no seu momento e que incorporou tamén os propios elementos que hai de agility ali, pois tamén fixeron melloras de novo. Por lo tanto, non, a medida que vamos recibindo cales son cales son as partes que están deterioradas, pois vamos arranxando. Moi ben, moitas gracias. Carlota? A miña pregunta é de novo para Víctor, como concelleiro de Urbanismo, e tendo en conta que a hostelería de Ames si o demandaba, a min gustaríame saber se se fixeron todos os esforzos posibles, tendo en conta a normativa vixente, para permitirlles abrir un pouquiño máis a noite de fin de ano, do que se lle vai a permitir, tendo en conta que unha noite a pouquiño que se coñeza como funciona a hostelería, pois os que abren si é unha noite moi boa na que poden recuperar para, por exemplo, o mes de xaneiro, non? Entón, a min gustaríame saber se se fixeron todos os esforzos posibles para intentar que abriran un pouquiño máis cando vexo que non vai a ser así, que só dispoñen de 2 horas a maiores esa noite. Moitas grazas. Sí, efectivamente, se fixeron todos os esforzos posibles na medida en que as limitacións dos horarios de apertura dos establecementos ven establecida pola Lei de Espectáculos Públicos de Galicia. Na mesma se establece xa uns horarios xenéricos de apertura en función do tipo de licencias que tes e despois a posibilidade de ampliación hasta un máximo de 2 horas sobre a licencia base que ti tes en determinadas datas ao longo do ano. Unha desas datas que ven establecida pola lei é precisamente as datas do Nadal. Entón, o noso que fixemos é permitir ampliar o máximo posible ese horario, pero claro, como ten que ser en atención ás propias previsións legais que hai. Non é falta de vontade nosa, sino ter que acollernos precisamente as provisións de ampliación que di a lei. Perdón, só un segundiño, só por facer un apuntamento. Entendo que te refires á normativa estatal, porque sí que é certo que nos transmitían que hai concellos en España que sí que teñen un horario moito máis amplo, incluso que non teñen horario para esa noite. Ti te estás referindo á normativa autonómica? Da Xunta. Ok, obrigada. Moi ben, moitas gracias. Alexandre. Sí, boa noite de novo. A miña pregunta é ao concelleiro de Seguridade. Podes nos indicar o motivo que motivou a prohibición da circulación de vehículos agrícolas polo centro de Bertamiráns? E tamén queremos indicar que pedimos informe por escrito co informe técnico da Policía Local e non se nos remitiu. Obrigado. Si, efectivamente, vamos a ver, eso foi motivado por motivos de seguridade. Había bastantes queixas respecto da circulación que facían este tipo de vehículos pola rúa. En algúns casos, polo que nos traslada de maneira temeraria, incluso un atropelo dunha persoa, que foi que motivou unha reflexión ao respecto e que se adoptara esa medida. Respecto, efectivamente, polo que me pregunta vostede do informe da Policía Local, xa se transmitiu a súa solicitude, está en elaboración por parte do xefe da Policía, en canto teña finalizado, se será trasladado a vostedes. Moi ben, moitas gracias. Rosalía? A miña pregunta é para a concelleira de Deportes, é que como vi na súa axenda que se reuniu co director do centro da Telleira, si teñen unha previsión de cando se vai arranxar a sauna que sufriu un incendio.
Bueno, nos vindeiros días, se pode ser mañá, xa se lle dará traslado da información que tivemos nesa xuntanza e están pendientes de que os GES de Brión, que foron os que actuaron cando houve ese incendio, que en ningún momento houve lapas, que simplemente pois foi fume, lle remitan cal foi o dano, o sea, por que foi provocado o lume, pois arranxarán o antes posible para poder darlle parto seguro basándose nese informe que fagan os GES de Brión. Moitas gracias, Carlos. Hai veciños e veciñas que nos advertiron do perigo que están a correr con plantacións forestais ao carón das casas que non están a ter ningún mantemento. Por iso nos gustaría saber se o Concello está facendo a limpeza ou se está demorando en implementar esta limpeza de masa forestal ante as denuncias da veciñanza. Javi. O Concello, o que estamos facendo ano a ano, o que se vai facendo é a través dos informes que nos pasa o SEAGA, son as fincas que incumplen. Actúase de xeito subsidiario. Que pasa que para entrar ou para facelo, executalo de xeito subsidiario, hai que cumplir unha serie de trámites jurídicos que moitas veces nos complican aos concellos poder entrar e, sin embargo, para a propia Xunta de Galicia é moito máis fácil. Por eso, ese convenio entre a Xunta, FEGAM e o Concello. Moi ben, moitas gracias. Pablo? Bueno, boa noite outra vez. A miña pregunta vai dirixida, non sei se ao Concelleiro de Medio Ambiente ou ao Concelleiro de Obras, en relación á situación da ponte da playa fluvial de Tapia, que leva xa bastantes meses derrubada, sin ninguna sinalización que advirta do seu peligro, se vai a tomar alguna medida para arranxala. Sí, mira, esa ponte foi arranxada xusto antes do verán. O que fixemos foi inutilizala como ponte, porque non tiña obxeto, e o que fixemos foi, a intención era facer unha especie de observatorio, simplemente colocar ali un panel con unha información relativa aos animais mariños que temos ali, aos animais de río, e, bueno, agora cas novas enchentas que hubo, pois volveu a romper, a estar así con esta situación. É certo que nos plantexamos si realmente é viable manter esas pontes ou si é preciso retiralas, porque os seus desperfectos son moi continuos. Quer dicir que as arranxamos, hai unha enchenta e se volven a estar así. Moitas gracias. Segunda. A outra pregunta é para o Concelleiro de Obras, para Gustavo, en relación á ponte do Río da Anduriña, que xa no ano pasado, cando caeu, preguntamos ao longo do ano pasado, en marzo e abril, que iba a pasar con ela, dixosenos que se iba a arranxar, era para saber cando se vai a ponte, si, efectivamente, de Piñeiro, cando se vai a arranxar, porque o que nos había trasladado vostede era que o arranxo que había era provisional, e era para saber cando vai a estar arranxada de xeito definitivo. Pois darlle unha data concreta e complicado que se lle pode decir que vai estar incluído no post complementario do 25. Vale. E a outra pregunta tamén é para o Concelleiro de Obras, e en relación á ponte da Condomiña, os buratos que ten ao longo da calzada en ambos sentidos, se ten previsto arranxalos. Tamén sin data, pero sí, o que lle podo informar para que queden tranquilos é que non ten ningún dano estrutural. Isto, mira, foi comprobada tanto por técnicos municipais, externos e técnicos de Augas de Galicia. Alguna cuestión máis, non? Bueno, pois damos por rematado o pleno, desexarlle a todos que teñan unha feliz saída de ano e unha mellor entrada no ano que ven e un feliz 2025. Moitas gracias e a pasalo ben.